Ola, son Pilar Alonso, son artista visual, levo 20 anos vivindo en Tomiño e desenvolvendo o meu traballo aquí, neste estudio que estades vendo. Por que viñen para Tomiño? Bueno, pois non foi algo realmente voluntario, sino que estaba buscando un sitio onde ter un estudio, buscando, cheguei aquí. A verdade é que bueno, contentísima de estar aquí, da xente, da paisaxe increíble. O Baixo Miño é un sitio moi especial e que foi unha sorpresa o vencellado que está esa paisaxe e o meu traballo. Outro día o meu irmán sorprendeuse porque el sempre pensou que as cousas se elixen cando és maior, non? Entón, lendo unha entrevista miña, enterouse que con 11 anos xa sabía que quería dedicarme á arte e así foi. Foi o que me dediquei sempre. Bueno, ao final, eu digo que non é tanto unha profesión, que realmente é unha vocación, é un xeito de estar na vida, facer arte. Bueno, pois moitísimas gracias por vir a ver o meu estudio, por estar presentes nestas visitas das artes e os oficios que convoca o Concello de Tomiño. Sempre é un placer que a xente veña á Casita Roja, que é como se chama o meu estudio.